Bueno, boas tardes a todas as persoas que estades aquí. Moitas gracias por virdes, por repetirdes, non? A maioría xa sodes caras coñecidas. Como sabedes, son a candidata ao Senado de novo, esta vez tamén coas siglas do BNG, o partido no que teño a honra de militar. Veño a decir o que xa dixen noutras ocasións, que Galiza só vai estar se estamos nós, a proba témola nestes 3 meses que pasaron. O despoboamento da provincia de Lugo é unha evidencia. Como sabedes, eu veño da Ribeira Sacra e faime moita gracia últimamente ver como, por exemplo, todos se veñen arriba co vino, veñen ali a única denominación de orixe da provincia, pero ese viño mantívose en contra dos criterios dominantes, mantuveron as maus das que eu descendo en contra daqueles criterios. Por tanto, eu encabezo unha lista ao Senado que pretende darlle voz a esas maus que estuveron silenciadas tanto tempo. Porque realmente sí é posible ter representación ao Senado por Lugo, agora xa o sabemos, e é posible non para subir arriba algunha empresa que estea fundida, sino que é posible para darlle voz aos gandeiros, e é posible para defendermos o leite de Lugo en contra do aceite de Jaén, porque en realidade vos que pensades se hai esa dúbida a hora de votarnos en Madrid, que vai votar o BNG? O BNG non ten ninguna dúbida no seu transcurso vital de que vai defender a Galiza. Por lo tanto, vou vos pedir a máxima, obvio, o único que lamento é que non estean aquí esas maus que votan outros partidos, que votedes polo BNG e que en xuño, a finais de xuño, 24 de xuño, o BNG este no Senado de Madrid. Moitas gracias.